Opa, xentiña da boa! Carré. Carré non de carreira, carré de cabrito. Moito me gusta a min. O cordeiro tamén, pero o cabrito, cuidado, cunha pataquiña confitada. Agora xa veredes. Cousa rica, Ok. 200, váleme 200, porque ese carré... Ok, aí está. Imos pasar antes pola tixola. E cando falamos da costela dun cabrito, aí, coidado, sabedes, eso é que cousa fina, aí non podemos sobrepasar, se non secamos a la vai. Ben, para iso temos estes ingredientes, que son 4 cousas que seguramente temos por casa, unha pataca que imos a confitar e punto. Faltanos o cabrito, e para iso, é que, vamos, aquí ven mo pelo, chiste, non? Falta o cabrito, Rafa Durán, punto, que non vai a saber? Este sabe onde están todos os cabritos, sabe onde están. Vale, chamamos por él, a ver por onde anda. Por un monte andará, subido unha rocha ou unha pena, seguro que andará tamén, non? A ver, Rafiña, compañeiro, por onde andas? Ola, Xoan, que amigo, Epa. oído en San Fins de Arbo. Porque se queres cabrito, eu veño onde está o mellor do mundo, que para algo son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. E para rematar esta presentación, xa que estamos falando de cabras, vou deleitarvos con unha balada, verdade? Que di así. Just a little bit longer. Please, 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 tell me you're going to. Now your daddy don't mind, and your mommy don't mind. If we have another dance, yeah, just the one more. One more time. Estou con Luciano, que é o responsable desta explotación caprina San Fins, en Arbo. Graciña por recibirnos. Cabeiras, Arbo, sí. Como? Cabeiras, Arbo. Cabeiras Arbo. É que levo recorridos tantos sitios que ás veces teño que preguntar onde estou. Xoan, que o noso chef, encargoume que lle levara carne de cabrito. Aquí tedes cabras. Unhas cuantas, sí. Hai cabritos. Hai cabritos. Dixéronme que o produto que tedes aquí é moi bo. Sí. Por que tan bo? Procuramos que sempre sea bo. Porque as cabras teñen un bo pasto, elas teñen unha boa alimentación, entonces os cabritos, pois, aproveitanse deso. E despois o traballo que pasamos para que estean ben surtidos. Non é fácil, non? Hai que estar día a día, é duro. Ten o seu traballo, é un traballo un pouco de esforzo todos os días, sí. Saben mal falar disto porque están eles de presentes, pero cando está preparado un cabrito para ser sacrificado? Normalmente sobre os 2 meses e medio, pasa que iso cambiou moito. Antes, ahora a xente quere os máis pequenos, máis lechales, sí. Non nos quere tan, pero bueno, sobre 2 meses, 3 meses, nos solemos sobre vivo sacrificarlos entre 13 e 14 kilos, porque despois, con todo o que se lle quita, quedan entre 6, 6 e medio, 7. Vale. Que é o que hoxe en día demanda o mercado. A ti gustache a carne Sí, de cabrito? sí. Non che dan pena? Non che dan pena? A ver, non che poden dar pena. A ver, dache un pouco, non? Pero, nada, non... Xa un fai un traballo previo, non? Xa moitos anos xa. Ciclo da vida, etc. Sí, a máis faz isto para eso. E como che gusta a ti? Dime unha receita, porque a min gustame saber as receitas. Bueno, eu moitas deso non... Bueno, pero se gustarache comelo. A mí encántame o forno. O forno. Forno ben preparado. De todas maneras está bo, porque a brasa tamén está moi bo, con verduras, con guisao. O cabrito, sendo de bo produto, está bo sempre. Eu non sei se lle valerá o noso chef, eu creo que ele vai facelas así, as costelas dunha maneira especial. Xoanqui, váleche? Vale perfectamente. Sí, non? Hombre. Pois Luciano, graciñas, estaremos atentos ao que fai o noso chef. Sí, que o trate ben. E ti a seguir dándolle duro aquí. Sí, Enhoraboa. bueno, sí, mentre se poida, se aguante. Adeus, compañeros, que razón ten.
Que razón ten con respecto a como que é bueno, en guiso, o forno, é certo, é certo. Bueno, imos facer algo moi curioso hoxe. Dúas cousas moi curiosas. Por un lado, o cabrito moita xente invita, non? A decir, oi, imos adobalo e demais, dun día para outro, cun poquinho de coñá, un dente de allo, unhas ervas aromáticas, todo eso e tal, e dun día para outro para suavizar a carne, non sei que. Vale. Eu creo que xa contei a anécdota, non? O cordeiro, o cabrito máis rico que comí na miña vida foi unha vez na casa de Lino, un amigo meu, e foi á brasa, encima dunha grella, con sal e punto pelota, sin máis. Riquísimo. Agora, estamos de acordo con eso, adobalo, dun día para outro, non sei que. Pero imos facer un adobo rápido, non? Deso de que facemos, chegamos á casa, non o temos para dun día para outro, ou esa noite que nos ven aí a veciña a cear e tal, co compañeiro e tal, non sei que, veña, facemos. E como facemos para adobalo? Vale, estade atentos. O primeiro que imos a facer é freír. Nun chico, máis que freír, marcar en aceite de oliva o costillar, o carré este, vale? O fondo. E aquí, veña, imos darlle tralla. Despois diso, de marcalo aquí, é cando adobamos. Vamos a facer o adobo agora, Despois de adobalo, asentamos aí na fonte do forno co adobo, cunha brochiña e nos pintalo todo, é cando vai marcado o forno despois 15 minutos máis. Aí, ese adobo vaise facer. E despois, volve esa fonte para aquí e aí desglasamos e sacamos unha salsa para chuparse os dedos. E se non facedeo. Vale. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ben, deixamos aquí. A pataca imos confitala. Para a pataca, bueno, mirade, temos, pasaron pola villa. Entón, o que imos a facer agora é cortala en cuartiróns. Así, vale. Vai con, esta vai así con pela, que está suaveciña e vai así. Para confitala, esta por la mitad, vale? Así, con dúas vai a chejar. Aí está. Pode ser cocida, pode ser fritida, pode ser en puré. Bueno, pois cantas veces, non? Xa fixemos aquí todo este tipo de receitas. Bueno, pois hoxe vai un xeito diferente de facer a pataca. Que todo ten un porqué, Todo ten un porqué. Agora vos lo explico. Ben, veña, unha máis. Aí vai. E aí vai. Vale, témonos. Estas dúas deixamos para atrás. A nos, xéjanos con isto. Aceite de oliva. Prendemos 2, 3, 4, 5, 6. Despois, dependendo de como é a fervedura, podemos ir baixando. Vale, o que queremos agora mesmo é cocer a pataca, non frixila en aceite, sino cocela en aceite. E para iso, metemos a pataquiña, xa comeza a quencer, no aceite de oliva virxe extra, por favor, vale? E agora, por favor, non vos vaiades porque vou explicar todo isto con sumo detalle. Vale? E vale, aquí dentro, collemos e engadimos. Eu porque teño os espárragos, Os allos sí que van para dentro. E para que solten un chisquiño, tampouco os machacamos moito. Soltamos así, moi pouco, non queremos rompelo demasiado. Simplemente que se conecte, digamos, a parte interior pola exterior e que vayan salindo os xugos, vale? Perdón. Oi, pois hoxe teño aí. Vale, e para... Isa, que fas aí? Oh, que medo me puxeron. Que me puxeron ti a mí. Que fas aí? É que a miña cafetera non funciona, vim facer un café. Un café? Oiche, si, hoxe dóime un pouco a cabeza. E dixen eu, vou ali a xunta Xoanqui, que ten unha cafetera e xa fajo un. Sí. A mí un café... Justa o féndeme cappuccino. aí. Oye, Claro. a ti justa o cappuccino. Xusto me deches. O que eres o susto o teu. Sí, ali o deixo facendo. Mira que pinta. A ver, que faz? Despois has de traer un, Ai, bueno, menos mal que trouxe o seu vaso.
menos mal. Tá, A agora súa xa o levo. cunca. Oh, Dios mío, que tes Ya pensei aquí. que me jodí un máis, xa. Non me quedan tappers, agora empeza cas cuncas. É Isa. No, Estou confitando. Que tes aí? Confitando unha pataquiña, a lume baixiño. A ver, unha cousa, pero isto vais che cocer, que isto ten moi pouco lume. Efectivamente, vaise cocer. Mira, este tomate é un tomate seco, tamén vai para dentro. Queremos que se coza iso. Parece un guiso, un aceite. Que estás facendo? Mira, vouche contar por qué. Ben, este aceite, agora o que vai a facer é aromatizar, digamos, co aceite é un transmisor, transmite os sabores moito mellor que a auga. Ti eso, coces en auga, metemos os allos, metemos o tomate. Gracias, compañeira, ves como estás atenta aí. Cuidado, bótate para este lado, vente. Ai, Vente sí, para que aquí. senón logo me salpicas, Efectivamente, eu como Todo Carmen, estreno. sempre tan mona e tal. Aí está, deixamos aí marcar. O teño no 2, 3, 4, 5, 7. A ver, unha cousiña, pero esa pirola chea de aceite e hai moito gasto, eu eso non o vexo. Pero Está cheo de aceite, Dios mío. escoítame, mira. Ahora, o que facemos é aromatizar a pataca por un lado. Sí. Pero resulta que o aceite, ao ferver moi pouquiño, non se rompe a estrutura do aceite. Por lo tanto, podemos aproveitalo en cru. Ah, vale, xe tío, é que está moito contra, se teño que tirar eso. Para nada. De feito, aquí aproveitamos para facer isto, unhas ervas aromáticas que van para dentro tamén, para sacar un aceite que despois colles un bistec, tiro na tixola, colles 2 culleradas deste aceite que temos aí reservado, botamos por riba. Ah, bueno, aí xa me convences. Gustouche a idea. Sé sirdeira, gustouche a idea. Xa, pero dicía semejante potazo Podes dicilo, eres un crack, Joan. Sí, eres un crack, Vale, xa. Pero bueno, das erviñas e o tomate seco e todo eso xa me gusta, Pero o biacho aí, pero bueno, non vai subir máis o fuego daquela. Matamos un pouquiño. Ahora, mira, acabo de prendelo. Entonces, no momento que comencemos a ver algunha burbulliña por aí, ese é o punto ideal. Claro. E como sabes cando está isto feito? Un garfo, como sempre, como sabes cando está a pataca cocida, pinchamos, cando sale para fora, xa está. Claro. Moi Aproximadamente, isto así a baixa temperatura e tal, o mellor 20 minutos botalle, 20-25 minutos. Daquela vou coller o café e marcho. Vai, esta xa por non esperar, ala vai. Bueno, xa está, eu nunca tal cousa vin, un cazo cheo de aceite, pero... Bueno, pero gustouche a idea, si ou non? Sí que me gustou. Bueno, pois xa está. Xa estamos todos contentos. Eu copio todo, xa che dixen. Xo sei. Hasta o café. Oichi, sabes se copias a cafetera e compras unha patita tamén? Vale, tamén. Vale, Venga. adiós. Chao, Saludos chao. ás galiñas. Vale. Chao. Tremenda, Isa. Venga por o café, un cappuccino, diga. Este é o teu fei automático, di. Non te fastidia. As puntillas dos espárragos, o resto pa unha tortilla. Tamén van para dentro, a confitar aí. Claro, aquí non rompemos. Se marcamos a prancha, sí que rompe. Cando tanto tempo de cocción, 20 minutos unhas puntas de espárragos, mi madriña, desfanse. Aquí non hai burbulla, entonces non se rompen. É como a olla lenta. Eu a teño na casa. Esa que coce... Bueno, non falamos do forno. Falamos da pota lenta. Esa tamén, podes meter verduras aí cocendo 4 horas, non se rompe, porque como non ferve, é a lareira que tiñamos antes. Antes tiñamos a cociña, aí, que vaya marcando. Tiñamos a cociña e onde mirabas a temperatura. Se aquí estaba a cociña de ferro, quero dicir. Queríamos facer o guiso de lentiño, poñemos unha esquiliña. Aí baixaba a temperatura. Bueno, pois as potas de cocción lenta é unha cousa así. E non rompen a estrutura das cousas. Fanse pouco, non hai golpeteo, digamos. E aquí tampouco. Moi ben. Pois aquí marcamos todo este carré. Isto reservamos. Para aquí, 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 e isto para adiante. Mira como puxen a cociña xa. Claro, salta. Vale. Vale, bueno, moito mellor. Atópame mellor así. Cunco. Mismamente. Chisquiño de aceite de oliva virxe extra. 2 culleradas. 2 culleradas aproximadamente, 1,5, así, un chisquiño de vinagre, de manzado, que teñades dun rico. Pedro Ximénez, Porto, viño doce, vale, un aromático, isto dá un toque moi rico. Oye, que non tedes,
un pouquinho de collar, vale? Vai todo, ese vai todo. Os dentes de allo que collemos, este sí que fai falta pelalos, Este sí. Ven para aquí. Teño outro cunquiño pequeno para botar as pelas. Aí está. Estou mirando ese carré. Agora vou darlle outra vez outra volta e vai para o forno, Bueno, vai para o forno. Antes hai que adobalo. Vai para aquí, para que vaya a refriar. Ben. Aí vai. E agora saco a ferramenta, que non me acordaba que tiña aquí a de machucar os allos. Lembrei-me ahora, dice, ui, vou ter que picar 4, non teño que picar nada. Nada, Edes? Vai aí, para dentro. Esperad un segundo. Quieto. Dimos la media vuelta por aquí. Ahí está, espera. Ahí que pinta, Dios mío. Vale. Los cantos. Hay un pouquiño, a ver si non se nos cae, Que non sería nada raro, porque eu sabedes que presumo de ser torpón. Hai gente que presumir, non, dos defectos. Se os defectos da xente todos son críticas, que nos vai a querer despois? Pero non, a veces hai que sacar o peito e dizer, eu son torpón, que pasa? Tires moi listo, ou que? 2 e 3, o allo pétalle moi ben, O cabrito vai moi ben. E 3, aí vai. Para dentro, fora. Máis cousiñas, un chisquiño de azúcar moreno. Así, unha cullerada. Fora. Outra cullerada de mostaza. Aí está. Un pouquinho de tomate concentrado. Viñalle ben tamén. E un pouquinho de auga. Vale? Aí está. E con isto mesturamos todo ben, que ten todos os ingredientes ben mesturadiño. Isto vai a ser o adobo. Cansouse. Moi ben. Pasámolo o carré para aquí. Este aceite apajámolo. Un 0, vale? Ven para aquí. Fora. Aquí, aquí. Aquí. Mirade. Vine para aquí. Vedes, o teño no número 6. Vedes isto que está pasando aquí? Isto é o que nos interesa. Esta é a cocción que nos interesa, vale? Pouquiño a pouco. Vou quitar isto, que non, xa teño apajado. Así, para fora. Bueno, pois así vouño poñer aos 7, un puntiño máis, vale? Isto vai así. A lume lentiño e cuidado, A pataquiña como vai estar. E o que é máis interesante, ademais da pataca, este aceite de gloria. Incluso para unha ensalada despois, isto é algo aromatizado. Mirade, se metedes este aceite enriba dunhos tomates ou ao forno, poñemos os tomates e tal, e poñemos este aceite por enriba, eso é impresionante. Calquera verdura, incluso a plancha. A plancha é cantidad de veces, Collo a plancha, a ondulada, empezo a marcar aí por todas as verduras e o que te interesa despois, porque a verdura así a plancha, bueno, pois pode quedar un pouquiño ácida, non? Facerlle unha salsa, moitas veces falamos de facerlle arromesco, vale? Un machucado con améndoas e tal, botarlle por enriba das verduras, ou unha salsa de tomate, vale. Ahora, simplemente con este aceite non precisades nada máis e non se rompe, mirade, é moi baixo. Aquí non hai agresividade, vale? Bueno, mesturamos, vale, vemos, aí o temos, perfectamente para integrar aquí. Moi ben, a brocha e veña, damoslle caña. Todo, todo isto imos a cociñalo. Despois con esta salsa imos a reducila. Aí está. Fora. Pintamos toda esta parte, que por, evidentemente, aquí non lle chega o aceite, home, podemos metelo e enchupalo en aceite, pero igual vais a facer igual, Vale. E vale. Fora, aquí baixamos 6, 5, 4, aí gustame máis. Ao 4, eso é. Vamos ao forno? Vinde comigo.
Calculo 15-20 minutos, 200 graus. Como moito, se decido quitalo antes, que penso que o mellor pode ser, vos lo digo, o tempo exacto. Para vosotros, é o chisco deste ollo. Agora. Témolo. Vades a ver, isto sabese por arrecendo xa. Cando está feito? Agora. Quieto. Oh, mima. Hasta para dentro. Ok, fora. Mirad aquí. Mirad todo isto. Estou feliz. Nótaseme, non? In the face. Nótaseme. Vale. Ven para aquí, bonito. Ven para aquí. A ti vamos a sentarte aquí. E agora, o que vos falaba do desglasado, vedes o que hai aquí? Vedes, todo isto é o que chaman esa reacción de Maillard. Pero claro, aquí non formamos unha salsa, non? Bueno, quedou bastante ben, pero podemos aproveitar bastante máis. Así que, esta fonte ven para aquí. Para vitro. Conectamos. Vou dar la volta. Así. Conectamos. Prendemos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a tope e collemos auga. Queredes viño? Vale, viño. Tamén vos lo digo, aí hai potencia de sabor, Ese viño casi sobra. Auga chega. Que pasou? Aí, aí e aí. E isto aquí desglasamos. Como desglasamos? Este todo fondiño é o que vai a formar a salsa. Vedes? Despois collemos un escoador, pasamos por el, para que non nos vaya nin o allo, ni nada, solamente vaya todo o sabor. Ahora diredes, pero moi líquido quedou agora. É así, é como ten que quedar. Ahora o que ten que facer é evaporar ese líquido e volver a formar a salsa, por eso subir a tope. O que queremos facer é que todo isto que estaba aquí pegado abaixo, que integre na salsa e o saborazo. Mirade, xa teño pataca, xa teño todo confitado. 20 minutos, 20-22 minutos por aí botou. Ora, quedou mallada. Rica, rica. Mirade pa aquí, non sei se o vedes. Pero está perfectamente cocidiña, está brandiña, con un sabor impresionante, moi rico. E, por suposto, vai para aquí. E pa, que se me desfai. Ademais, queda enteiriña, queda moi presentable, moi chula. É dicir, é un xeito moi elegante, tamén de poñelo. E o mellor de todo é que teño aí un aceite que vale para infinidade de cousas. Moitas veces a peituga de polo, que hai que meterlle allo, que non sei que, para darlle sabor, eso vale perfectamente tamén. Xa non digo que collamos uns cogomelos, uns champis, tiramos a tixola e salteamos con esa aceite. Non precisa, outras veces, cantas veces o temo dito, non? De feito, o consello, como queremos probar un cogomelo? Aceite de oliva, un dente de allo, tiramos, salteamos e fora. Con ese aceite queda espectacular. Xa temos o chollo feito. Aí esa pataquiña que rica. Estas quedan tres para mí, que son... Joden por aí despois. Oye, que moitas veces me pedides, falades do empratado, de esas, sabes? Oye, por que non empratas en cámara, non sei que, moitas veces, xa vos comentei, moitas veces que non me dá tempo. Entón, pero sí que tedes moita curiosidade. O empratado non é outra cousa que poñer as cousas ben postiñas. Nun sitio tan bonito, así como este, temos estes pratos que son moi bonitos agora mesmo, e que, cuidado, temos unhas baixelas que non é como antes. É simplemente poñerlle un pouquiño de xeito. Mirade, isto, por exemplo, non é comestible ou non é comestible con respecto a este dente do allo. Na miña casa pelexamos por este allo. Confitadiño, está moi rico. Evidentemente, bueno, hai xente que non pincha o dente de allo cunha pataca e mete na boca. Eu sí, pero se non este allo, para poñer en riba dunha torrada ou nun bocadillo antes de meter o bistec ou de meter o polo ou de meter tal, queda espectacular. E, por suposto, o tomatiño este confitado tamén vai a ir para dentro, Este zambro e as ervas tamén lles vou a poñer, sabedes? Porque justamente aquí, así na base. Aquí outro naquiño de tomate e listo para comer. Esto para mí. Bueno.
Mirad aquí, ves? Pintaza. Preparado o bolo, A parte da amiga. Bueno, vou vos chiscar un ollo. O único que teño que facer é reducir isto, que isto vai me levar, eu penso que 3 minutos o teño. Cando teña isto reducido, colador, por aquí por riba, e listo para comer. Ata agora. O cabrito de hoxe baixou do monte para meterse na miña cociña. Nunha tixola con aceite de oliva marcamos ben o carré. Nun cazo cheo de aceite de oliva virxe extra, cocemos a pataca, os espárragos, os allos e os tomates cun atado de ervas frescas. Nun cunco mesturamos os ingredientes do adobo. Pintamos o cabrito e metémolo no forno a 200 graus durante 20 minutos. Desglasamos o resultado da fonte do forno cun chisco de auga. Salseamos o cabrito, empratamos coas patacas e listo para comer. Non sei por onde vou empezar. Si polo cabrito ou polo pataca. Porque as dúas cousas están ahora mesmo impresionantes, vale? Bueno, é un xeito máis. Vale, sobre todo o concepto, a idea, porque isto non nos temos por que centrar nesta receita. Con outras carnes, con outros ingredientes con respecto a pataca, podémoslo facer exactamente igual. Unha cenoria, unha ceboliña, unhas ceboliñas pequenas, sabes? Cando matemos aquí dentro nesta aceite tamén quedan espectaculares. Cambiamos de ervas ou buscamos os que nos gustan. Bueno, un xeito máis, vale? Unha aperta, o sorriso sempre na cara e ata outro día. Chao. Para dous, vai ben, Non? Un.